Neste novo vídeo vou a falarvos dunha tradición moi importante que chega ao longo dos tempos ata a actualidade, e é a tradición do colar de zonchos ou colar de castañas. Novamente destacar que o Día de Defuntos é unha tradición moi arraigada en Galiza e que aínda na actualidade conservamos numerosos ritos e tradicións. O rito do que queremos falar hoxe é o que vedes nesta imaxe, e é un colar de zonchos, isto é, castañas asadas que se unían e mediante un fío se facía un colar. E para que servía o colar de zonchos? Pois ben, o colar servía para honrar os finados. De feito, era habitual ver a xente con el posto nos días de defuntos, tanto pola rúa como polos cemiterios. A máis elevado o posto, podías eixalo en riba da tumba do teu ser querido ou tamén comelo, porque por cada castaña que comes liberabas unha almiña. De feito, na cultura galega coñécese que o castiñeiro sirve, entre outras cousas, para conectar con máis alá. A súa importancia é tal que chega ata os nosos días, e ata Rosalía de Castro meteu unha referencia aos propios zonchos nun dos seus poemas e cantares gallegos. Contádeme se coñecedes esta tradición e a seguides celebrando.